Eu cando empecé a traballar, estaba estudiando delineación, empecé a traballar no Concello de Marín, co aparejador don Manuel Villeiro. E un día mandou vir a Pontevedra e díxome: ti vas a Pontevedra e na Praza San Xosé ali está a Caixa de Forros. Pois nese mismo edificio ali está aí unha axencia de tal, e vas ali e tal, e bueno, metimos no trolbús, tira para Pontevedra, e o bus deixoume xusto na Plaza de San Xosé, que era onde había parado. É unha das desilusións grandes que levei eu. Eu pensei que Pontevedra, cando cheguei a Pontevedra, oí falar galego, e levei unha desilusión, porque eu pensei que en Pontevedra só se falaba castelán, que o galego falábamos nada máis aquí. E cando cheguei a Pontevedra e oí falar galego, dixo: ostras, pero aquí tamén se fala galego. Anécdotas sobre o galego. Aquí, unha anécdota galega de un fulano que había aquí en Marín, que criaba carneiros. Entón chegou un día un pintor madrileño, e entonces andou preguntando en onde podía topar un borrego. Entón dixía yo: pois mira, este home era o patouro precisamente, que estas cousas igual ten un animarillo desos. E el foi e xuntou o Antonio, foi a Xualía, e mira usted, yo quería pintar un borreguito. E dicía o Antonio: non, eu non teño borregos, eu teño años, son años. E dicía o outro: non, se é dun año non me sirve, tiene que ser borregos. Pois non, eu teño años, e non quedaron en nada. Sabemos, ou creo que é así, que o cordero, o pequerichillo, nos aquí chamámoslle años, eles chamámoslle borregos, e que quería pintar era un cordero pequeno. Claro, dicíalle borrego, outro dicía que tiña años, e non me servía, que era moi bello. E así moitas cousas.